Atrás queda unha cita que destaca con luz propia, o Silfest, que celebrou este ano a súa 10ª edición no Parque do Malecón do Barco de Valdeorras. O festival converteuse co paso das edicións nun dos mellores exemplos de como un evento musical pode medrar sen perder a súa identidade. Música independiente, gastronomía, viños da denominación de orixe Valdeorras, actividades familiares e deporte compartiron na devandita 10ª edición protagonismo nun formato pensado para integrar o festival coa vida da comarca. Esta distribución territorial constitúe un dos grandes sinais de identidade dos concertos do Xacobeo da Xunta de Galicia. Fronte á concentración de grandes eventos nun reducido número de cidades, o programa aposta por crear unha rede de festivais e concertos capaces de dinamizar economías locais, favorecer o emprego cultural e impulsar sectores como a hostalería, o comercio, o turismo rural ou o transporte. Ese modelo tradúcese nun cartel con preto de 180 concertos, festivais e ciclos en toda Galicia, repartidos por 75 localidades, coa participación de máis de 800 artistas ao longo dos 12 meses do ano. Botando a vista atrás, a principios de ano, o ciclo Maresía ofreceu en Ourense un dos seus concertos máis destacados, o de Pablo López o pasado mes de febreiro no Auditorio da capital. Mención especial merece tamén o Ourense Sound Fest, que en maio achegou a Ourense a figuras de referencia como Love of Lesbian, La Moda, Carlos Ares ou Siloé na súa 11ª edición, que rexistrou cifras récord, máis de 7.000 persoas cada día e un retorno económico de 2,5 millóns de euros. Paralelamente, o pasado xuño en Expourense celebrouse a segunda edición do Oh Yeah, festival que reuniu a músicos como Loquillo ou The Rapants. A próxima fin de semana, Pontevedra acollerá o Porta América con grupos como Dani Martín, Hombres G, Rigoberta Bandini, Amaia, M-Clan, Xoel López ou Sexy Zebras, entre moitos outros. Ese mesmo sábado, 11 de xullo, estarán en Santiago de Compostela Maroon 5, Martin Garrix, Danny Ocean, Rita Ora e Miriam Rodríguez no Gozo Festival.